Lume bendito, lume dourado, mentres arde a queimada nesta pota de barro, o cullerón ergue o augardente convertido en chama, como oración pequena ata o horizonte eterno. Criaturas do ceo, bendicide os nosos pés cansos, as risas, os silencios, as pregarias e a amizade nacida neste camiño. Que arredor desta queimada medren entre nós saúde, ledicia, gratitude verdadeira e paz fonda da alma. Que esta queimada sexa luz e traia amores toliños, e cando a bebamos quede en nós un pouco deste lume, un anaco de mar, o cheiro do bosque e a certeza de que cada paso a Santiago é tamén paso ardente cara ao noso Señor. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades, sen querer torno a chorar. Que as nosas bágoas chamen aos anxos do camiño e ao anxo da paz, para que alumeen o noso camiñar. Coa brisa do Atlántico e co silencio dos carballos, nesta noite fagamos un andar miudiño. Coa alma chea de morriña limpa, gratitude e esperanza, rogámosche, Santiago Apóstolo, amigo do Señor, guía dos peregrinos, bendice este grupo que camiñou desde Vigo a Compostela. E ti, nai, a nosa naiciña, Virxe do Carme, ti que camiñas connosco, fai que non esquezamos que o fillo do trono chegou pola mar e así Galicia quedou bendita. Que esta chama sexa faro, que esta cunca sexa unión, que esta noite sexa lembranza para o corazón. Aire, terra, mar e luz, anxos, arcanxos, coros celestiais, tronos e dominaciones, e todos os benditos do ceo. Invócovos aquí e agora, que esta queimada se eleve como incenso na presenza divina, envolva a noite con oracións e desexos, levantando un templo no ceo e unha catedral na terra, que esta queimada sea unha igrexa peregrina do ceo. Que así sexa. ¡Viva Santiago! ¡Viva! ¡Viva! ¡Hemos llegado! ¡Viva! ¡Viva los 10 años!